estará vinculada ao cine, igual que está vinculado Julio, sí, moitos anos. Despois, cando nun momento determinado tuvemos que deixar de dar sesións de cine comercial, pois houve que facer aí unha recolocación, pero desde logo creo que sempre vas a estar vinculada ao Centro Cultural Avenida, que como sabedes tamén un dos centros máis importantes do noso pueblo. Entón eu ahora deixo que fale un pouco máis. De todo o corazón, as gracias por todos estes anos de traballo comprometido co Concello, non só co Concello, sino coa ciudadanía da Rúa, que ao final son a xente que intentamos que se beneficie dos servicios que dá o Concello neste caso. Esta homenaxe tiñase que ter feito no 1 de setembro, por circunstancias obvias vinculadas co lume non puido ser, pero desde logo non queríamos deixar pasar esta mención que eu creo que era fundamental para nós. Non é que sexa gran cousa a nivel material, pero sí que un reconhecimento que o Concello da Rúa é importante que veamos, que ademais é ben merecido polos dous. Eu creo que falen todos os portavoces. Desde moi pequeniño, no caso do José, o pabellón, cando naceu o pabellón, tivemos a oportunidade, pois, recordo perfectamente, José e César, que, por desgracia, non está, e, bueno, pagamos os recordos, xa que estamos hoxe aquí, pois tamén no seu honor, que por mala sorte, pois, faleceu moi novo. Bueno, xa digo, vivino desde a parte de usuario e de cidadán, e vivino como compañeiro na alcaldía, porque eu sempre considerei compañeiros, aunque como alcalde sempre intentei buscar esa cordialidade co personal e intentar sacar o mellor posible o traballo adiante. Sempre me responderon, non teño nada que decir, sempre me responderon, eso é digno de un traballador que respondan tanto, neste caso, aos que teñen que axudar, que son os que temos que gestionar o público, como os cidadáns. E nada, pois darlle as gracias en nome do grupo municipal que representamos, dos concelleiros que estamos na oposición, desearvos moita sorte a partir de agora, e seguro que podeis seguir colaborando en todo, porque eu sempre vexo ao José cando pasa por aí, camiñando, está preocupado tamén de que as cousas sigan funcionando, porque eu penso que tamén un poquinho queda aí esa deformación profesional, e supoño que seguirá pegado e axudando no que lle pide Malira, e a Lori exactamente igual, terá que fazer un traspaso de funcións e pasar esos trucos, esas experiencias, esas informacións que son tan importantes tamén para a xente que entende. Bueno, moitas gracias, de verdade, de parte de todos. A contaré, obviamente, era o ano 87 cando se fixeron as oposicións para empregados no pabellón polideportivo, e ali estuvo José César. Loli, empezou Loli alto, Julio. Pois nada, eu só desexar que disfrutedes moitos anos da xubilación na compañía da vosa familia e dos vosos amigos, e agradecer o que fixestedes por toda a veciñanza. Nada máis. Bueno, só desexaros que a partir de agora estedes moito mellor, que disfrutedes. Bueno, darvos as gracias polo vosso servicio, pola vosa axuda, o Concello, tiveron uns servicios mellores. Moitas gracias. Gracias a vos. Vamos a dar un aplauso colectivo. Ao Concello da Rúa. Moitas Eu vou a ser moi breve. Moitas gracias.